incluso moi pouquiño tempo, toda a xente nova marchou, nin tan siquiera Vigo, Barcelona, etcétera, solo veñen no verán. Sí, xa está moi desarraigado. Sí, totalmente. E aquí, bueno, polo menos aínda tal, e os que estamos fora durante a semana polo menos volvemos os fins de semana, que é algo fundamental, pero non foi falta ir tampouco lonxe para casos, bueno, de caída demográfica en picado aínda, que bueno, aquí o problema que vai haber máis que despoboación é o avellentamento en máis menos 20 anos, e a xente que agora, como el, que aínda pode ir ao monte, etcétera, ou a desbrozar, ou a acompañar aos correspondientes enxeñeiros forestais a indicarlle tal, e o valor dele que vive aquí os 365 días do ano, os que estamos fora, pois, ainda que quixéramos, é complicado. O tempo das vacacións é escaso, tal,